6 folios ou cartolinas A4 de 3 cores diferentes. Se non tes folios de cores, podes pintalos con lápis ou ceras de cores. Unha tesoira, un lápis, cola branca ou pegamento de barra, un pincel, regra e pintas de roupa. Preparados, que imos comezar. Collemos os folios brancos ou cartolinas e polo lado máis curto pegamos co pegamento de barra os dous folios, non moito, xa que daqui sacaremos unhas tiras longas. Faino con todos os folios. Poñemos o folio en vertical, collemos a regra e dividimos a parte de abaixo, a parte do medio e a parte de arriba en ocos de 1,5 cm. Estas serán as tiras coas que imos facer o noso lapiseiro. Cando teñes, une as marcas dos extremos e do medio coa regra e sairán as tiras. Faino con todos os folios. Logo, recortaas todas coa tesoira. Imos trenzar. Este método consiste case como se fixéramos unha trenza de pelo. Para iso, imos pôr en fila as tiras, intercalando as cores, ata chegar a 6, é dicir, 2 de cada cor. Agora temos que facer o mesmo, pero en horizontal, e ir trenzando á vez. Collemos unha tira branca e a pasamos por enriba da primeira tira vertical, por debaixo da segunda e por enriba da terceira, como un zigzag. Así irás entrelazando unhas tiras coas outras. Pon outras 6. Fíxate que as tiras teñen o mesmo longo de todos os lados e axustas ben para que non queden ocos. Pega as tiras das esquinas con pegamento ou cola branca para que non se movan moito. Unha vez que xa temos as nosas tiras entrelazadas, pasamos a formar o noso lapiseiro. É o mesmo método que fixemos antes. Imos formar primeiro as 4 esquinas, trenzando as 6 tiras dun lado. Collemos as 2 tiras do medio, as levantamos e formamos unha X, coa tira que vaya por enriba pola parte de fora. A collemos e a trenzamos por debaixo da primeira, por enriba da segunda e por debaixo da terceira. Facemos o mesmo coas outras tiras. E tachán, aparecerá unha esquina. Temos que tirar con cuidado de cada tira para que nos quede ben tupido e poñermos unha pinza da roupa para que non se escape nada. Imos facer o mesmo cos 4 lados, pero lembra que sempre temos que trenzar 3 tiras coas outras 3 tiras do seu lado. Ponlle pinzas aos tríos de tiras para saber cal tes que ir trenzando. Unha vez que temos as 4 esquinas, imos seguir entrelazando uns lados con outros. Collemos 3 tiras dun lado e as 3 tiras do outro e as volvemos a entrelazar do mesmo xeito. Cando acabes, agárraos coa pinza. Repíteo con todas as tiras, pero sempre de 3 en 3, xa que é a forma máis doada de que non se nos escape ninguna. Pouco a pouco, vais empechando o noso lapiseiro.
E para rematar, cando teñas todo ben trenzado, imos pechalo en forma de picos. Para iso, temos que ver cal é a tira máis curta. Esa será a que marque o alto do noso lapiseiro. Cada pico pode estar formado por 4 tiras ou por 2, dependendo do remate que ti queiras, que se dobrarán cara dentro ou cara fora, dependendo de como estean trenzadas. Se son longas, podes metelas por dentro de outras tiras. Se non, podes pegalas coa cola branca ou co pegamento. Por último, se queres darlle máis estabilidade ao lapiseiro, podes recortar un anaco de cartón, pintalo e metelo dentro. E tachán! Terás un lapiseiro feito a man e totalmente ao teu gusto.